A campaña xa se está desenvolvendo, comezou o 12 de decembro e 23 de decembro e despois temos entre os días 9 e 20 de xaneiro para incentivar as compras no período previo e inmediatamente posterior ao Nadal. Durante estes períodos de 12 ou 23 e de 9 ou 20 de xaneiro, por cada compra que se realice nos postos do mercado ou da praza de abastos, os clientes recibirán unha papeleta para cumprimentar o seu voto e nela deberán indicar o nome do seu praceiro favorito e depositarla nunha urna que habilitamos para o efecto no propio mercado.